Ten a palabra don José María. Profesionais e especialistas que aforan, especialmente os académicos María Vitora Carballo Cabero, Xurxo Lobando, Felipe Selén Gómez e Daniel Lorenzo, que me propuseron a praza vacante de académico de libro coa medalla número 35 desta institución en a sección de Museoloxía e Arqueoloxía. O máis sincero agradecemento á Diputación de Ourense, que publicou o discurso, e, por suposto, o Instituto de Ensino Secundario de Ramón Otero Pedraza, anfitrión deste acto solemne. É unha lembranza ao profesor don Fernando Acuña Castroviejo, finado en 2016, académico de número na mesma sección de Museoloxía e Arqueoloxía, e que, ademais de ser o meu profesor, dirixiu a miña tese de licenciatura en 1986.